A Mancomunidade Barbanza-Arousa xa instalou as primeiras estacións de bicicletas eléctricas, un novo servizo de mobilidade sostible que conectará os 4 concellos e que estará disponible para a veciñanza nas próximas semanas. O plan de bicicletas eléctricas da Mancomunidade Barbanza-Arousa comeza a facerse realidade. As primeiras estacións xa están instaladas e nos últimos días avanzaron os traballos para colocar os puntos de préstamo nos diferentes concellos. O presidente da Mancomunidade explica que se trata dunha actuación incluída no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino, financiado con fondos europeos que busca mellorar a conexión entre os 4 municipios dunha maneira sostible. Agora tardou tempo en poñerse en marcha, que non foi fácil botar para adiante con este proxecto, pero bueno, agora por fin estánse instalando as diferentes estacións, que son 4, unha en cada concello da Mancomunidade. Unha en Rianxo, que xa está instalada, esta é a segunda que se instala onte, e hoxe están instalando en Boiro. Mañán creo que xa rematan e instalan a de Ribeira. Cada estación contará con 10 bicicletas eléctricas e 12 puntos de carga. O sistema permitirá que unha persoa poida coller unha bicicleta nun concello e devolvela noutro dos municipios da Mancomunidade. Para utilizar o servizo será necesario empregar unha aplicación móvil que aínda está en fase de posta a punto. Ademais, queda por definir o sistema de tarifas que terá o alugueiro das bicicletas. En este momento ainda non. Non sei canto tempo é, porque, ainda se está precisamente agora poñendo en marcha todo o que é o montaxe e despois a aplicación está diseñada, pero hai que o mellor concretar determinadas cousas, hai que aprobar unha lista de precios, porque habrá que pagar unha pequena cantidade, non, para poder usalas, pero será dentro de imagínome que unhas semanas para poder entrar en funcionamento. Desde a Mancomunidade consideran que este proxecto pode converterse nun novo impulso para a mobilidade sostible na comarca. Ademais, o presidente apunta que esta iniciativa pode favorecer que os concellos avancen na creación de máis infraestructuras para bicicletas. Isto eu creo que vai a ser un empuxe tamén para que os concellos podamos prestar maior importancia ao dos carrís bici. Non é fácil porque hai concellos, entre eles incluso o noso, non, que ten máis difícil ao mellor a opción de implementar un carril para bicis, pero xa estudiamos zonas determinadas onde se pode poñer, é algo que temos que empezar a acometer xa a partir do próximo ano. Así, Barbanza-Arousa suma unha nova ferramenta para fomentar os desplazamentos sostibles entre os seus concellos, un servizo que, unha vez activada a aplicación, permitirá aos usuarios comezar a utilizar estas bicicletas eléctricas nas próximas semanas.